Para min isto, para moitos dos que estamos aquí, é un banco de experimentos, non? Somos xente urbanita que non sabemos cultivar, pero bueno, estamos aprendendo, estamos experimentando. Por exemplo, agora eu aquí provei a poñerlle a rede para que non, para que os paxaros non me coman a verdura. Aínda que está un pouco orientada ao norte, é unha terra moi fértil, sobre todo porque leva un montón de anos de barbeito, entonces para nós agora mesmo está sendo moi productivo. E logo tamén ten moita humidade, non? Porque bueno, a barroca é un espacio húmido, non? Todo que a auga que baixa do castro. Tamén temos a ventaxa de que, bueno, como está no centro da cidade, pois tampouco temos moitas pestes, non? Non temos toupeiras, non temos avarís, non temos os problemas que teñen moitos outros horticultores. Estando aquí no corazón de Vigo, non? Entre o castro e o Berbés, esta é unha zona que nunca foi nin escavada nin construída, co cal este é un solo virxe, arqueolóxicamente falando, non? Entonces está entre dúas zonas arqueolóxicas que xa sabemos que hai, non? Temos o Casco Vello, que é onde se descubriron moitas restos románs, castrexos, bueno, o propio castro, evidentemente, e tamén medievais, e tamén a zona arqueolóxica do Picacho, non? De adscripción cultural romana ou alto medieval. Aquí nunca se fixeron catas, nunca se fixeron arqueolóxicas, non se fixeron ninguna investigación arqueolóxica. Pero eu coido que con estes factores todos, pois aquí se se fixera unha excavación arqueolóxica interesante, posiblemente encontráramos, atoparíamos restos de todas estas épocas e incluso de antes, non? De antes dos castrexos, do neolítico, non? O primeiro, sobre todo, é conservar o espacio verde, non? Se xa dun xeito a outro, quero dicir, dun xeito a outro, pois pode ser, pois iso, como un xardín, simplemente, ou como un xardín horta, como hai en moitos sitios, unha horta urbana, pero tamén consideramos interesante que se abrira un sendeiro, precisamente dende aquí, dende a barriada de Santa Marta, que fose a dar a Pobadores, a onde está a Fonte da Barroca, e a Pobadores, para que a xente que veña dende a parte oeste de Vigo, non? De Torre Cedeira, ou, bueno, da Plaza da Industria, de alá, pois poda vir facilmente e agradablemente entrar no Casco Vello a través dunha horta, non? Ou a inversa tamén, se queres sair, non? Agora isto, todo o conxunto do Barrio do Cura é como unha illa que bloquea, por exemplo, estás aquí en Santa Marta e queres ir aí, o que sei, ao corazón do Casco Vello, aí, a Praza de Eduardo Chao, tens que dar unha volta tremenda, tens que subir ao Paseo de Alfonso, non? E logo baixar. Pois aquí sería un xeito doado e agradable de achegarse ao Casco Vello.